Son Balú e Marta. El foi abandonado en Sarria e dous anos. Ela teno en acollida. Levaba dous anos aquí, entonces eu vino e dixen, bueno, pois voulle buscar unha casa. E nada, leva dous meses comigo, ten entre 4 e 5 anos e nada, é un amor. Marta coida de Balú mentres busca unha familia para el son casa temporal, canto antes encontré unha familia pois mellor, e, e, nada, pois cuido e levo e comigo a donde vaya, vamos, como os outros cans que son da miña propiedad. Dende logo, o Balú ten atractivos da bondo. Super cariñoso de feito, a ver, quereme moito e tal, pero ir vaise con calquera, ou sea, calquera que se agache na calle a acariciálo, aí está el, e, xa che digo, é que é super educado na casa, quedase solo sin problema, non me dá, bueno, traballo ningún, genial, genial. Balú foi vítima dun delito, porque o abandono e o maltrato dun animal son delitos maltrato é un delito e o abandono tamén é un delito. Eh, tamén están regulados eh, por distintas leis administrativas, pero a reforma do Código Penal do ano pasado foi moi importante, porque é a primeira vez que o abandono regulase como delito en España. Por iso, as leis fixan sancións importantes. Ata 5.000 euros, porque sería unha infracción grave, en canto a delito, implicaría unha pena de multa eh, de unhas seis meses, e tamén a inhabilitación para profesión, o comercio e tenencia de animais de tres meses a un ano. Balú tivo mala sorte co seu primeiro amo, pero na protectora de animais e plantas de Lugo atopou unha segunda oportunidade. Nadie nos obriga a tener un, un animal e, tanto, a tener que tomar eh, medidas de abandono ou de maltrato hacia ese animal. Non é de recibo. Eh, hasta hace pouco os animais eran considerados cousas. Hoxe estudios científicos nos dicen non son cousas son seres que sienten, sienten como nosotros. Outros menos afortunados que Balú seguen esperando, algúns ata nove anos. Antes de comprar, sempre é eh, a opción de adoptar, sempre. A protectora falle fronte como pode o fenómeno do abandono, que na nosa provincia ten o seu período crítico asociado á tempada de caza. Os meses de principio de temporadas de caza e ao final. Y en esos, durante esos periodos recogemos eh, muchos animales... ...sobre todo en zonas rurales... Eh, ...en el entorno de los cotos de, de caza precisamente... ...animales eh, perros eh, con aptitude de, de, de caza ¿no?... A protectora tamén traballa na prevención. Coa colaboración da deputación, desenvolve un ciclo de charlas sobre a responsabilidade que asume que ten un animal. Tener moi claro que se quere incorporar un animal a nosa vida porque el animal es para toda a súa vida. Normalmente, un perro dura del orden de 10 años, vive durante máis ou menos 10 años, e tiene unha serie de gastos veterinarios, unha serie de gastos de alimentación, unha serie de necesidades, como salir a la calle, socializar. Están programadas charlas en barrios e parroquias de Lugo ata o 5 de Xullo. A vindeira será o día 16 no local social de Lamas. Balú busca a familia que o adopte. Outros 380 cans e 25 gatos seguen ao coidado da protectora e agardan por alguén que queira recibir o seu cariño.